Os nenos volveron hoxe ao colexio e aos adestramentos, e é precisamente xogando ou facendo deporte cando teñen máis risco de levar un golpe. É, por exemplo, partir ou perder un dente. É máis habitual do que parece. E é moi importante saber como temos que reaccionar. Atendan. A rotura accidental de dentes en nenos é unha das urxencias odontolóxicas máis frecuentes. Distínguense varios tipos. O primeiro é a fractura da coroa. O que hai que inmediatamente é buscar os trociños de dente da coroa que queden. Normalmente a coroa se fractura por a mitade e hai que ir con os trociños ao dentista urgentemente. O segundo caso é a fractura da raíz, eso é máis complicado. Normalmente o dente parece máis longo que os dentes veciños e nese caso pode que este fracturada. O dentista o que decide. Terceiro caso é a luxación ou incluso a subluxación. Tamén o dente sale, pero un chisquiño do que é o alveolo. En ese caso tamén o dentista ten que volver a colocar e cerulizar. E o último caso que é a abulsión. A abulsión é cando todo o dente se perde, moitas veces cae ao chan. Cando o dente cae ao chan, o protocolo de actuación é moi sinxelo. Hoxe Adrián aprende o que tería que facer se, por exemplo, lle acontece iso xogando no recreo. O que hai que facer é coller o dente e ir correndo e metelo dentro dun vaso de leite e o levas correndo ao dentista. O teu amigo vai a chegar sin o dente, pero ten un oco. Ves o oco? Pos o dentiño dentro, hai que presionar e despois vai poner unha retención, un ferriño para fixar o dente. Despois de presionar o dente para que volva ao seu sitio, a implantación asegúrase cunha férula. Precisamente para retener o dente e depois dar a medicación. É importante tamén recordar o de a vacuna antitetánica. O tempo é un factor clave. As probabilidades de éxito serán maiores se acoden ao profesional en menos dunha hora. Moi ben. Así.